Moi boas, atopámonos nun novo episodio de Saudeza, nesta ocasión en Aguiño, concello de Ribeira, para entrevistarnos cunha persona moi emblemática da cultura galega e moi significativa para as últimas xeracións. Falamos de Antón Axeitos, máis coñecido como Toñito de Poi. Vamos a coñecer unha parte persoal de como a súa relación coa natureza condicionou o seu desenvolvemento tanto persoal como profesional. Así que vamos a disfrutar do seu entorno e das súas experiencias. Bueno, insisto, hola, Antón. que tal? Buenas. Moitas gracias, antes de nada, polo teu tempo e por acollernos na túa terra. Entón, así para quen nos este vendo, se nos ubicásemos onde nos atopamos agora mesmo. Bueno, isto é a entrada, o que vedes, isto é a entrada da Ría de Arousa, non? Aí está o océano, e esa illa que ves aí atrás, esa illa, é a illa de Sagres. Sagres significa un lugar sagrado e é un pouco o que queda do nombre do que foi este lugar. Nós estamos aquí no extremo, non? Isto chamabanlle os Streamions, chamabanlle aquí, porque a civilización, como sabedes, a nosa civilización, naceu no Mediterráneo. Entón este territorio foi o último en que, bueno, conquistaron, e aquí, bueno, pois era moi frondoso todo. As culturas nativas daqui, pois o que se foran os castrexos, pois non talaban os árboles, eran moi frondoso todo. Entonces chegaron, o primer nombre que tiveran eran os Streamions, e depois en canto conoceron o territorio empezaron a ocupalo, chamaño o Sagres, territorio sagrado. E despois, bueno, foron cambiando de nombres e foron parcelando todo e xa apropiándose de todo o terreno, e o último que quedou reduto é esa illa, a illa de Sagres. Este é Couso, e isto, bueno, Couso esas pedras de aquí, e isto sería Aguiño. Entonces nada, sería a Ría de Arousa, a illa de Sagres, Couso, estamos en Aguiño, e aquí, detrás de onde está o noso operador de cámara tan atractivo, sempre os máis guapos, están detrás da cámara. Pois hai un muelle fenicio, sei que xa os fenicios viñan aquí, nesa altura. Entón, bueno, pues estamos aquí situados e ubicados. Pois moi ben, que nós en moitas ocasións, bueno, parece que estamos centrados co tema do monte, realmente, bueno, todo hai que decirlo, aínda que estemos na parte do monte, a min gústame toda a nosa biodiversidade, sobre todo eu que son fillo de mariñeiro e a miña nai relacionada tamén co tema do mar, ti creo que tamén moi vinculados, tanto profesionalmente nos teus orixes como a túa vivencia moi vinculada ao mar, non? Sí, claro, ostras, deste territorio todo é de mariñeiros, e eu tamén criei-me, meu avó mariñeiro, de feito, bueno, morreu no mar aí, e meu pai mariñeiro toda a vida, ahora tamén está está navegando por mares misteriosos, e eu tamén, foi o que estudiei para patrón, e estive 5 anos navegando, e bueno, apareceu unha guitarra a bordo dun barco nos que andaba, e aí empezou a historia do rock and roll. Pero sí, un vínculo ao mar tremendo, de feito acabo de nadar agora, hai un momento, antes de que chegaras, e sí, o mar, imagínate, que che vou a contar eu que vos non sabais, si todo o mundo está vinculado ao mar, todos sentimos o mismo. Que da verdade, eu porque xa o procesara, non me acordaba, estaba deixando pasar por alto. Hai que decir que este momento de grabación está sendo final do ano 2025, decembro. Este home ven de pegarse un nado e estar agora mesmo un pantalón corto e descalzo, que me estás dando envexa, pero ao mesmo tempo medo por min de querer poñerme na mesma situación, pero vou a conterme. Me podes explicar un pouco por que faz isto de, veña, vou a primeira hora a pegarme un baño, ou que é o que che leva a facer iso de querer ir a dar con esta temperatura, en esta época do ano, un baño a primeira hora? Polos beneficios que ten, que ti notas, non? Quer dicir, só ves na túa actitud vital, non? Esa fortaleza que che dá, incluso che pon de bo humor, o de meterse antes de que amanezca, ver como amanece mentras nadas, todas estas
estas cousas, bueno, pois sí que che dan esa intensidade, non? E pois cando o corpo se pon ben e xa non tes frío, hai un momento aí, ao mellor aos 10-15 minutos de estar nadando, xa o corpo se tonifícase, non? De algún xeito, e tes así un margen así, que ao mellor dura 15 minutos e outros 20, donde estás, vamos, que poderías vivir no mar. E se o mar está en calma, parece que voas en vez de nadar, porque o corpo xa se pon fuerte, e bueno, aí vendo amanecer, e bueno, todo este tipo de cousas que che din, carai, tío, isto é auténtico, isto é o genuíno. Totalmente. E bueno, pois, entonces, claro que eu como algas tamén, xa por a mañán, como as algas. Entón, claro que che molesta cando contaminan estes espacios. Por eso eu son moi beligerante, non beligerante, a mellor contundente, en telo moi claro, xa non teño dúdas de que unha civilización que envenena o aire que respira e a auga que bebe está completamente loca, non hai xa máis locura que esa. Xa me dá igual as voltas que lle den, xa estás loco, tío, non me veñas con excusas, porque ves a plenitud que dá unha vez que está, o que falabas ti, non, de a cousa prístina. Bueno, pois imagínate nadar, comer algas, tal, salir todo poderoso, esa sensación. E claro, se ves que destruyen, ves que tens que apartar os plásticos para coller un cacho de alga, tío, eso doiche a alma, tío. Que de feito, igual me anticipo, a verdad, quero pensar que quen nos sigue igual non ten ese pensamento, pero tamén pode pasar, porque eu quero chegar un pouco a todos os públicos. Realmente interésame que cheguemos a máis que a xente que está concienciada, a quen non, e sobre todo a quen máis lle pode chocar, non? E ao mellor alguén que di, hostia, este pavo vai comendo algas, vai a colgado, que para min sería o equivalente en terra, porque estou en mar, pero en terra, a coller unha fruta dun árbol e comela con total naturalidade. Xa que me dis iso, en moitas ocasións, non? Se fala, sobre todo, dos entornos urbanos ou máis antropizados, se falaba bueno, para min é históricamente, porque xa pasa bastante de largo, de paletos de pueblo, non? De ese rollo. Eu cada vez estou máis co de paletos de cidade, que facer un comentario deste tipo en moitas ocasións, cando non estás familiarizado, parece unha locura, e parece que se algo que vas a consumir non ben envasado ou non tal, non? É un pouco a sensación, pero por qué? Por desgracia, pasa iso, é que a veces, xa cando te atopas que algo tan natural, que é dun ecosistema, que ao final, cando comes peixe ou vas a comer algas, está rodeado por esa contaminación que provocamos nós mesmos. Sí que doi. Doi. É como sí, bueno, xa non me gustaba a pesca industrial, eso é terrorífico, non? Sobre todo a pesca de arrastre. É unha arte de pesca, por chamar de arte, Dios mío, non había nin que usar esa palabra, porque é destructiva, non é selectiva. Por exemplo, o palancre, non? Hai artes que son máis selectivas, pero esta concretamente o arrastre, non? Metes peixe a bordo, aí arrastras unha rede por o fondo do mar, metes todo canto hai, a mitad do peixe, non a mitad, tampouco quero exagerar. Incluso a veces máis, porque vas a decir... No, para ser honestos, non, hai que ser honestos, porque tamén non hai que ser nin demasiado románticos, nin demasiado catastrofistas, que eu penso que hai que ser o máis objetivos posibles. Pero sí é verdad que no arrastre, digamos que pode ser entre un 10, un 20, a veces un 30, depende, sí que vai para o mar, e a veces pode ir máis, pero máis ou menos esa é a media, entre un 10 e un 20, porque métese peixe, aínda que a malla do saco está regulada, pero bueno, eso aplástase todo, van aí. De todos os xeitos, nada, hai que botar moito peixe ao mar, e o peixe que ven estropeado, o peixe que ven moi pequeno, se vai escollendo o lirio, nos andamos o lirio, a merluza, tal. A merluza, as cariocas tamén valen, o sea que se venden por aparte, pero bueno, entonces vai moito peixe ao mar, como é un peixe que ven, non é como o do palancre, por exemplo, o que chaman a merluza do pincho, do gran sol, un peixe máis coidado, este como ven todo aí apermazado, pois a mellor a veces na lonja tamén lle fan un pequeno descarte tamén para coller, e despois os supermercados a súa vez fan un pequeno descarte, entón ao mellor sí que pode ser que ao consumidor lle chegue o 50% do que capturas.
Entón, é unha arte moi destructiva. E aparte do fondo mariño que vai arrastrando e tal. E a min eso xa me doía a alma, xa eso era unha cousa que me doía. E despois tamén que é unha vida moi dura no mar. E apareceu esa guitarra aí dun mariñeiro que ya comprei por $50, enseñoume un par de acordes e aí, bueno, pues xa tuve esa visión de facer unha banda e, bueno, e dai nasceu Heredeiros da Cruz, aí xunto con Tuchiño e tal, e testas. Que, por certo, é a onde voi que non mencionei, non? Que sí. Toñito de Poi, ao final, bueno, Antón Axeitos, Antón Axeitos, banco. E o de Toñito de Poi entendo que será por algún tipo de xentilicio ou algo? Sí, Poi é aí, depois temos ocasión ao mellor de visitalo. Poi é aquí arriba, isto como é Ajiño, eu son esta Ajiño, Castilleras, tal, bueno, pues, como é un lugar Poi que queda un pouco máis arriba, pois era Toñito porque era pequeno e de Poi porque era de Poi, que non é ningún nombre artístico. Era Toñito de Poi. Tanto así que ni siquiera era unha cousa que me planteaba, ninguén se planteou cando sacamos o primer disco, a cuadrilla de Pepa Loba. Claro, isto hai 30 anos, máis de 30 anos. Entonces, que pasa? Que nós, ostras, estábamos emocionados por sacar un disco, non é como ahora que podes sacar temas e publicar todo o que queiras. Facer un disco daquela era como construir unha pirámide, iba a quedar aí para a vida, para a historia, e non sei, non nos ven á cabeza que nombre podíamos poñer. Eso foi da propia discográfica, dixo, veña, que nombres poñedes? E nos, hostias, é verdad, e mimad, é a oportunidade de poñer un nome artístico guai, e nos pensamos, podemos poñer nomes artísticos poderosísimos, non sei, Johnny Westmuller, imagínate, que de puta madre. Pero dixemos, non se pode poñer nombres chorras porque realmente temos que volver á terra, gravamos o disco en Vigo, temos que volver á terra e nada, e ti como che chamo? A min Toñito de Poi, a ti, o fillo da Necha, a ti Tuchiño, pois veña, ti, vamos a poñer os nombres que nos puseron, tío, porque senón non vou chegar a Castiñeiras chamándome Kevin Joshua. Bueno, creo que Toñito de Poi, joder, todos... Sí, pero non é o nombre que máis me gustaba nese momento, porque Toñito, claro, xa cando vas crecendo, o nombre quedache... E o de Poi tamén mo dixían un pouco porque era como do monte, non? Bueno, pero a veces é a donde vou. O que falábamos antes, pois con orgullo, ao final tamén da túa terra. Eu, para min, que eu son de Lourizán, trato de ser un abanderado para o bo e para o malo de iso. É banda mítica de Heredeiros da Cruz. De onde ven ese nome tamén, xa que estamos falando de nomes? Bueno, pois, entón sí que abrimos a olla do misticismo máis brutal. Pois estando, cando apareceu a guitarra, estaba chapurreando acordes, non sei que, e tiven un soño. Obviamente os soños, cando son tan intensos, non és consciente que estás soñando hasta que despertas. E vivino con unha intensidade tremenda, pero xa desvelo que foi un soño. Entonces, bueno, pues eso, que me estaban perseguindo en ese soño, me estaban perseguindo por unha... É como ahora mismo, o sea, foi tan vívido. Iba debaixo dunha viña e, por o visto, a terra de debaixo da viña estaba como cavada, como que se quitaran patatas ou algo así. E entonces estaba moi movida. Eu corría por aí, escapando de alguén que non sei quen eran, pero sí que me perseguían. E non podía avanzar demasiado porque a terra estaba cavada e enterrábame. Entonces, á miña esquerda había un muro de pedra, entonces escalei un muro para saltar adentro e salir, porque non era capaz de avanzar moi rápido. Entonces, antes de que me atraparan, saltín un muro e caí nun patio interior. E había como un convento grande. E eu, ostras, pero o patio non había onde esconderse ali. Entonces decidí ir hasta a porta do convento, e esa porta majestuosa tiña unha máis pequena que abrina así. Ostras, entonces entré antes de que os tíos puderan subir por o muro e verme donde me escondía, e había un hall tremendo aí nesa especie de convento, capilla, iglesia, bueno. Entonces, ostras, e non había nadie no hall, entonces, guai, entonces entro, entonces cerro así a porta con cuidado, pero claro, fixo así, pac, e fixo o eco, plac, e ostras, e isto que sale unha monxa pequena, así, teque, e veme, e eu, joder, e fai ela, e escapa, e eu, hostia, e eu, joder, bueno, a ver, vou a quedar aquí, sale, e entonces, enfrente miña había unhas escaleiras grandes, e aos lados, entonces, empezan a baixar monxas, tío, a salir monxas como formijas, todos así, ¡guai, ostras, tío, que foi! E eu aí quieto, e dice, joder,
isto non será máis peligroso que os que están fora, me dá impresión, se vou aguantar aquí o tipo. E empezan a rodearme así, poñerse todas enfrente, todas as monxas. E nesa escalera central abren paso e ven unha monxa superiora. Era diferente, ela se iba toda de negro, pero tiña un tocado blanco. Entón ven así de frente, abren paso, chega así xunto a min, ponse así e me abre así a camisa, faime así, e di, é un heredeiro da cruz, é un heredeiro da cruz. E tú así, e uá, e desperto no catre. E eu, uá, xa teño nombre para a banda, Heredeiro da Cruz. Que va? Sí, sí. Hostia, pero qué intenso, tío, ¿no? O sea, que Fue aparte, brutal, jolín, sí, que sí, a veces ese rollo de soños que non te acordas ou hai outros que de repente son moi intensos. Hostia, pues non sabía a Eso foi historia. a orixe do nome da banda. Pois, curioso isto. Entón, facendo así un pouco repaso, xa fomos esa parte de mariñeiro, esta parte musical que, como che digo, creo que estiveches presente na cultura galega das últimas xeracións, e bueno, creo que eres unha persona, xa o acabo de ver, iba a rascar, pero moi vinculado ao territorio, ao mellor, ou á cultura e, sobre todo, ao medio ambiente ou á natureza. Moitas das creacións musicais ou o teu valor persoal vai encamiñado por aí, se non me equivoco, ou que? Todo, o sea, o que unha cousa Heredeiros, que somos un grupo que aí formamos parte de todos e temos un estilo moi, bueno, eu creo que bastante con personalidade e que rescate un pouco a de todos. Pero todos os grupos lonsevos teñen seus proxectos en solitario, porque ti, como persoa, vas evolucionando, o teu compañeiro vai evolucionando de unha maneira e tal. Despois, ese contido que ti vas desarrollando non ten cabida no proxecto de Heredeiros, porque ten un lenguaje moi concreto, entonces, bueno, ti para madurar como músico e como persona, bueno, pues necesitas seguir desarrollando. Entón, todos os meus proxectos personales teñen que ver ca natureza, ca espiritualidade e tal. Entón, eu vou á selva amazónica regularmente, entón veño con esas novas ideas. Entón, no primer traballo que saquei, que é o Soro da Verdade, bueno, pues aí está, bueno, un pouco reflexado o primer viaxe na selva. Non hai moito audio de selva porque foi un viaxe moi duro e non me deu para eso, pero pasei no electrónico un pouco todas as sensacións. O segundo disco é Non hai donde esconderse, que aí sí que hai bastantes cousas gravadas ali de tanto de comunidades nativas como o propio son da selva. E o tercer disco é Indios, pero que a particularidade que está escrito como in-Dios, como dentro de Dios. E tamén foi un retiro que fixen aí na selva e tamén ten moita parte de estudio, é moito máis potente. E bueno, o meu proxecto chamase Poi, exclusivamente, e nada, Cristina Morquillas é a produtora, unha compañera miña que traballa na Televisión de Galicia como técnica de sonido, e ela leva toda esa parte electrónica, e nos chamamos estilo Poi Floy, o noso, Poi Floy, como se fora ese rollo inspirado a este grupo Pink Floyd, ¿no? Así que é un pouco un grupo da psicodelia, o que abanderou a psicodelia. E nos mola eso, de transmitir esa espiritualidade a través da electrónica, esa terra a través un pouco do rock and roll, e despois a voz da natureza a través das letras. Ese é un pouco o proxecto, e sí, me inspira eso, é o que me vai, vamos. Entón, sí, todo ese proxecto personal meu está vinculado ca natureza, ca espiritualidade, e, bueno, así, sí, non podo evitar, que non creo que nin que elixir eu. Empatizo totalmente, insisto, o sea, por eso, despois de falar que fueses proposta de Breicus, falar contigo, de que contactara, dixo, eu creo que, joder, Antón pode ser unha persona super interesante en este sentido e tal, encaixo, que che parece se ao mellor vamos a ese sitio onde decías vamos ahora que é un pouco máis bosquete e ao mellor podemos seguir rascando un pouquiño vamos a ver un plano, ahora vamos a ir a Poi e vamos a ir na pedra de Poi arriba, na pedra chamada Jarita que se ve que de feito onde vamos ir a un lugar onde habían os prácticos tiñan contacto cos que estaban a bordo dos barcos para entrar na ría por o carreiro, e de aí dirigían, por os chivatos dirigían os barcos para entrar na ría de Arousa.
entonces esa pedra vamos a ter unha vista cenital de todo este territorio, así que vamos Pues, alá. estupendo, xa este sitio para min espectacular, Pues espectacular. ahora estamos a línea de mar, ahora vamos a línea de monte. É que o temos todo, tío, e a Tómolo nada. todo, é que temos todo, tío, estamos Témolo todo, somos ricos e non o sabemos. no centro do universo estamos. Bueno, como vedes, non puden evitar seguir o que estaba facendo Antón, eu, que son así, medio hobbit. Que pasa, ainda non teño os pés curtidos, hai algunha pedriña que vas aí Podemos ir pisando, suaves. pero bueno, non puden evitalo, tío. Mira, realmente hubo un momento aí, esta foi a gran decisión, non? Houve un momento na humanidade que se dixo, que facemos, chicos? Fortalecemos os pés ou asfaltamos o mundo? E nos equivocamos. Sí, os poucos que queremos seguir andando descalzos parece que iso, non? De onde vai estes zumbaos? Decidiron asfaltar o mundo en vez de fortalecer os pés. Pero bueno, eu que sei, de feito, mira, o comentamos en moitas ocasións, non? O valor que pode ter o de camiñar descalzo. Ti por que o fas, ou que sintes? Bueno, porque a mí realmente me gusta a sensación esta, quer dicir, unha non necesitas, eu fixen dende Roncesvalles hasta Santiago, andando 40 días, e claro, non tuve problemas de ampollas, non tuve problemas de nada, aparte, por exemplo, polo monte, claro que os montes ahora están, bueno, non son montes, a maioría son plantacións de eucaliptos terroríficas, que bueno, que non permiten andar descalzo, pero nos montes, máis ou menos que conservan un pouquiño de carballos e tal, hasta é un gustazo, verdad, andar así, bueno, e xa non che digo, en outros espacios completamente naturales que nos quedan aínda, como pode ser, bueno, pues o Caurel e sitios así, que bueno, aí xa me meto cada, bueno, aí hasta corro de noite descalzo, bueno, aí fago cada locura. Bueno, sí que sitios así, e picos de Europa e sitios, e aquí na nosa terra, bueno, vos me comentabas, estabas, bueno, para a parte de Ourense, ao sur de Lugo, por aí aínda, bueno, aínda queda, pero que a costa toda, no, isto todo prácticamente é un eucaliptal dende non sei, dende Ribadeo hasta a Guarda, prácticamente por a costa todo un tremendo eucaliptal e sí, é terrorífico. Creo que este tema o tocaremos tocaremos despois, con tranquilidade, sí. Porque de feito creo que ti tamén fuches unha persona bastante implicada, polo menos ou públicamente, non, na defensa da biodiversidade, en este sentido crítica á pérdida da biodiversidade, sobre todo con o tema do eucalipto, que bueno, xa comentaremos. E por ir sabendo onde nos estamos dirixindo agora? Agora imos a Pedra da Jarita, que como seu nome indica é unha jarita que se ve toda a boca da ría, é un sitio espectacular, e bueno, e é o que, bueno, é Poi, é onde vivo eu, prácticamente vimos a ver a miña casa aí abaixo da pedra, e bueno, e así presentar o territorio este. E isto, bueno, isto antes era un monte de piñeiros, pero talaron todo o cual, fíjate que curioso, porque realmente non hai maldad, hai ignorancia. A propietaria deste monte que talou todo isto ahora, ela non, claro, coincidimos, eu non son quen para dicirlle nada, pero coincidimos, e dixe, joder, que, dixe eu, carai, tú estes aí un apretón de cartas que che fixeron falta a todos, e tal. Ai, non, é que así non teño problemas cos incendios, claro, o problema de resolver incendios é cortar todo, vale. É moi Trump ese. O sea, é dixe eu, pero joder, pero pudeste rarear o monte, home, pudeste estar, ai, poden facelo, claro, porque eu sei que ela tamén ten un pouco de conciencia, e dixe, joder, porque todo isto era un hábitat, mi má, non anidaban aquí nin para qué, había un hábitat, de feito, era un sitio de moita ave aquí, entón arrasou todo, ahora vimos a ver que está todo arrasado, e ela cortou pois por puro, o que se fai, que é talar todo, entón, pero ela, se o supera, ai, pois mira, puden rarear o monte, ves, e ahora, bueno, pois mira, fíjate así, por nos, ni siquiera fixo nin por maldad, nin por cartas, sino para evitar descoñecemento, sí, ainda pensando que facía algo bo. Claro, ainda pensando que facía algo bo, así está. Bueno, a xente, normalmente todo o mundo fai o que fai porque pensa que está ben. Sí, a veces para él, como por unha actitud egocéntrica, outras veces para a súa comunidade tamén, pero bueno, eu penso que todo o mundo fai o que pensa que está ben. Sí, que non hai tanta maldad, que a veces pensamos que as cousas se fan
por mala aposta, creo que é unha falta de no. perspectiva, non? De non ser consciente, e a veces se houbera máis comunicación e se trataran de explicar as cousas e chegar a acordos, creo que funcionaríamos moito mellor. De feito, esa intención, que cando lle pos a intención de ver unha persona que pensas que o fai por mal, que por maldad, esa é que leva o que genera o conflicto. Que genera o conflicto. Ti cando, ao mellor, mira, na nosa situación vemos as cousas desde un punto de vista, a ver como me explico. Se realmente estuveras ti na súa posición, igual farías o mismo. O que ti criticas tan vehementemente e ves que é algo con maldad, ao mellor, se te pos na súa situación, vendo o mundo como ve esa persona, faría exactamente igual. Por iso hai que ter... E entonces, cando estamos falando dos demais ou de outras posturas, a mellor é tranquilizarse. Eu procuro non ser demasiado cruel, nin beligerante, nin nada. Eu creo que nunca insultei a ninguén, por moitos eucaliptos que plantara, por moita cousa que... ou por moito... bueno, que tuvera unha actitud vital completamente distinta a miña, dá igual. E entendo que haya que se planten eucaliptos por unha cuestión, bueno, pues económica e tal. Igual non facía falta tantos, igual se podía vivir mellor así. Pero eu, en ese aspecto, penso eu, na miña cabeza, que son bastante coherente de dentro deste mundo, porque xa este mundo bueno, é controvertido. E non se pode ter, non é un mundo idealista, o ideal non é imposible leválo á práctica, non? Pero, por exemplo, mira, todo isto que son toxos, mira, todo isto, mira, que ves aquí, todo isto, mira, que vou a pasar descalzo para que, bueno, pois todo isto que vedes, hasta hai nada, o sea, hai prácticamente un ano e pico, que se dous, como moito, que se constalou, todo isto era un monte de piñeiros, sí, vale, piñeiros, pero que podías correr descalzo por aquí, piñeiros xa te digo, adultos, 70 anos, 80 anos tiñan, ou máis, non se acordaba ni miña tía, que ten 90 e pico anos, ou máis, porque sempre hubo un monte aquí, e mira, ahora talou todo. De feito, se o fixo pensando que o facía contra o lume, fixo moito peor, porque agora, con toda a maleza que creceu, o sea, agora sí que é un Cristo, de feito é totalmente inaccesible. Sí, e este era un monte, miña filla decía que este é un monte das hadas, pensaba que era un monte de hadas. Como cambiou, porque este era realmente un lugar tan hermoso, tan... Sí, pero así, para nada. Bueno, pois, entón, estabas comentando, chegamos onde nos atopamos agora mesmo. Sí, esta é a Pedra da Jarita, aí en este outeiro onde se poñían os prácticos para aí mirar a ver como entraban os barcos. Había outro práctico a bordo do barco, entonces iba dando as indicacións para atravesar o carreiro, para entrar na ría. E bueno, este é Poi, aí está, bueno, esta a miña casa, e este territorio que me enseñou a min tanto, que este é o territorio que me criou a min. Eu, cando a veces digo, oye, se pode plantar outras cousas e non ser un monocultivo de eucaliptos e tal, fai da túa terra, compra a túa terra, planta o que queiras, tal, porque a terra é miña, fajo e tal. E sempre pensei, son máis como os indios, eu pensei que nós somos da terra, nós somos fillos da terra. Sabes, a terra vai a quedar aquí e a terra vai nos a comer os nosos cuerpos. Entonces, son do que penso que nós somos fillos da terra. Entonces, temos que terlle un respeto, non, á terra, e calquera actitud que tomemos, bueno, pois ten que ser así con respeto e bueno, e non só mera explotación, non? Que son eu e fago o que quero. E bueno, e así nos vai, así nos está devolvendo tamén. Así estamos enfermos e locos. Pois, encántame o sitio, o sea, é un flipe solo subir a ese con e ter esta vista panorámica. Ademais, eu teño adoración por este tipo de pedras, que me flipan, tío. E alá en Lourizán, xusto había unha zona aí no medio de un bosquete, que é un pedrolo, que dixi, tíos, que pintas aí, que me encantaba estar sentado e ir co meu can, pero é que este sinda por riba con estas vistas, flipo. Supoño que moitos momentos aquí de pensar, ver, relaxar. Moitos, sí. Sí, de feito, eu aquí tive, por exemplo, cada pedra para min ten a súa pequena historia de vivencias. Por exemplo, esta concretamente que está aquí, ves esta pedra de aquí? Esa
que ten como unha pasantía e unha rocha que tens que saltar, bueno, aquí debaixo hai unha cova, aquí debaixo hai outra cova, bueno, pois eu cando era pequeno, un día aí, había unha, conoces a serpiente bastarda que lle chaman, esta culebra, sí. Pois estaba aí, enrollada, quieta aí tomando sol, e eu aí, de pequeno, quieto aí, iba, fun así, pouco a pouco así, quieta, para que non se estar, e tumbei, e cheguei a estar, sei que vai parecer unha fricada ridícula, pero tumbeime así ao lado dela, ela aí eu así, e non se moveu, o sea, conseguiron facelo tan despacio, ela aí quieta, claro que me estaba como dicindo que está este tío. Sí, a ver se era quería perigo. incomodala, pero para mí era como un acto de valentía estar aí, entonces, bueno, e como eso se podía contar 1000 historias de cada pedra de aquí. Pois mira, me acabo de chegar aí, nada, hai unhas semanas do meu quinto viaxe ao Amazonas. Estive nesta ocasión estive nun sitio increíble que me deu unha sabiduría, porque a natureza cando é tan poderosa dá unha sabiduría. Aquí, claro, está tan deteriorada e nós casi lle perdemos o respeto. Tese respeto este outeiro, aí abaixo había uns outeiros que un tío tamén destrueu completamente para facer súa casa encima, e meu dereito, non sei que, bueno. Quer dizer, lle perdemos todo o respeto, non? A natureza. E sabes, mira, eses eucaliptos que están empezando aí, todo iso está tal. Pero ti cando estás na selva primaria, claro, Dios mío, que árboles hai ali, que intimida, tío. Eu estive nun sitio, nun lago, que está nunha reserva que se chama Reserva Nacional de Tambopata, e ese lago chamalle Yakumama. Yakumama é unha palabra da tribu dos Machiguenca, que significa Yaku, agua, mama, madre. Entonces, la madre del agua. E sabes a que lle chaman Yakumama a eles? A anaconda. A anaconda é o que eles, como lle chaman a anaconda, chamanlle Yakumama. Chamanlle la madre del agua. La madre del agua. E a ti que che gustan as experiencias así máis intensas, eu unha vez estaba, non neste viaxe, algúns anteriores antes, estaba nunha canoa subindo un río e vin, moi cerca por acaso dese territorio, vin unha anaconda enrollada, estaba así anoitecendo, vin unha anaconda, bueno, non vin eu, veu no canoeiro, unha anaconda tal, ostras, nos acercamos sin molestala, e cando, claro, ela quedouse quieta, ni se moveu, con esa piel de nácar que parece así, e quedamos mirando fijamente, así, eu mirei así, e guau, e dou así a sensación, vou non decir unha tontería, pero bueno, dou unha sensación que eran os ollos do río, que estaba tan vinculado, a veces pregunto, que é máis importante, unha abella ou unha flor? Non, é o mismo, tío, o sea, olvida. Unha se unha outra. Bueno, pero é que non é ni unha ni outra, aos nosos ollos vemos, nós, todos os nombres son mentira, por poñerlle un nombre a unha cousa, xa a individualizamos, porque o noso egocentrismo fainos ver que todo é individual, pero non, está todo conectado. Entón eu dixen, hostia, os ollos do río, pensei que e preguntei, como se chama este río? E dixeron, Madre de Dios, chamase o río Madre de Dios, e ese río puseronlle Madre de Dios porque os primeiros misioneros que chegaron aí empezaron a falar deses mundos ilusorios, por iso eu tamén sou moi prudente en falar que a espiritualidade, que non, porque hai máis misterio no que vemos que no que non vemos. E logo, acaso que este ese astro aí brillando, non é un mágico, ou non sei, que hai non fai falta crearse mundos ilusorios, e os nativos, as comunidades nativas do Amazonas, teñen aínda máis problemas con eso. Entón, os primeiros misioneros, estes, como che contaba, eran franciscanos, e falabanlle, pois eso, das deidades nosas, non, de arcángeles, ángeles, non sei que, tal. E cando chegaron á parte da Virgen María, tal, eles tiñan moitos problemas en entender eso. Entonces, dixeron, no, pero ir explicándolle, no, la Madre de Dios, tal, dadora de vida, tal, e pensaban que falaba da agua, pensaban que, claro, dadora de vida, que, hostia, estás falando da agua, e puseron yo río Madre de Dios. Bueno, pues, ese lago, que está moi cerca de Madre de Dios, en Tambopata, ese lago, é un lago que está prístino, non? O sea, ti vas aí, e é como esa imagen que tes bucólica, así que tes a mellor do que sería o paraíso, cando de pequeno lías así, ou vías na Biblia, ou dibujos así, non? E todos os animales non teñen ningún tipo de amenaza, para eles non é unha amenaza, porque é un sitio exclusivo, entón,
claro, ti ves aves do paraíso, guacamayos, todos, que prácticamente se che posan na canoa, agua completamente cristalina. Obviamente, claro que hai queimáns e todo, pero, joder, que podes beber esa agua, que tal, bueno, unha cousa impresionante, non? De feito, hai uns ríos no Amazonas, máis no Alto Amazonas, na Reserva Nacional do Purús, que chaman igarapés. Ese ríos, ese sí que é unha auténtica riqueza. Eses ríos teñen un color como nestí. Ti cando ves imágenes do Amazonas e ríos grandes, velos moi barrentos. Moito ten que ver ca minería que estás aplicando ali, que é terrorífica, pero bueno, son ríos moi grandes e obviamente sí teñen ese toque barrento, pero a medida que vas adentrando no Amazonas van tomando un color así como unha infusión, e pois hai veces que están completamente cristalinos, pero concretamente eses, os que parecen como unha infusión, chamanlle igarapés, e eses ríos se sacian dunha maneira especial e cando te bañas hasta aromatiza o corpo. Bueno, pois que che quero dicir con isto? Que este planeta é un hogar, e está destinado así foi posto un hogar. Eles beben agua, te bañas, bebes, estiras coas frutas increíbles, sacian un hogar. Que pasou? En que momento perdemos isto para posicionarnos aquí e facer deste mundo que é un hogar? E un hogar, atende, un hogar, se é un hogar, como unha frase que vou utilizar, unha frase deles, así, co seu acentito, una casa pequeña, si es un hogar, hace que todos sus hijos estén cómodos. Si es un hogar, si ten esa particularidade, bueno, pois este mundo naceu como un hogar, así nos criamos nós, este é un hogar. Por que fixemos deste mundo un mundo cruel, tan competitivo, tan ridículo, amenazándonos uns ou outros a estupideces, e perdemos completamente o valor das cousas, porque todos somos ignorantes, todos, eu o primeiro, todos somos ignorantes, pero hai capas de ignorancia, quer dizer, e que é ser ignorante? Todos somos ignorantes porque nadie sabemos o que facemos aquí, aparecemos aquí que a película empezada, estamos navegando nun universo infinito aquí, o sea, que facemos? Non sabemos nada, cero, a vida é un grandísimo misterio. Pero hai capas de ignorancia, porque tens que saber realmente que ten valor e que non. Entonces, unha civilización que envenena a auga que bebe e o aire que respira, esa é unha civilización que está enferma. Sabes? Eso é o que ten valor. Nada se pode poñer en cuestión a contaminar a agua. Nada se pode poñer en cuestión a contaminar o aire que respiras. Eso é sagrado e o teu hábitat. E o noso corpo está de piel para fora, non de piel para dentro. Esa é unha imagen egocentrista, porque ti estás aquí, pero estás vivo gracias, que este é outro tema, non somos vida, pero non quero profundizar tanto, ti mantente que as túas constantes vitales, gracias ao aire que ven de fora, ou como te vas a alimentar, antes a que comemos xuntos, pois claro que comemos xuntos, e vamos a ir a Currubedo, e vamos a comer un bo peixiño e tal, pero todo ven de fora, o sea, o noso corpo é de fora, o sea, da piel para fora, non da piel para dentro. E iso, a nosa ignorancia, fainos velo ao revés. Entón, cando estás en ese lugar, daste conta que nos equivocamos. Entón, fixemos deste mundo un sitio cruel e terrorífico, cando realmente este é un lugar que é un hogar, entendes? Entón, eso e perdemos a perspectiva e a ignorancia nosa nos levou a destruir todo. E podía profundizar máis, pero xa creo que chegou como de speech. Non, a ver... me poño moi intenso, nada. Sí, pero por iso mesmo fago isto, o sea, eu son igual, quen quera entender en moitas ocasións costa chegar a isto, parece que como, xa estes coas barnás, cando falaba antes do de paleto de cidade, normalmente a quen o sinto, non quero que ninguén se sinta así, a veces todos somos un pouco paletos en pero que todos somos, mira, perdona que se interrompa, pero que non quero, porque eu non quero incomodar a nadie, que mira, é que aquí non se pode ser coherente. E a mí, cando eu pensei co grupo ecologista, e eres ecologista vas en coche, hostias, qual é o menudo ecologista? Porque é imposible ser coherente, porque tamén nós temos unha imagen idealizada das cousas. Entón, dentro desta sociedade xa está así. Claro que iremos sempre descalzos, pero mira como temos o hábitat, non podemos. Antes por este monte iba descalzo, agora xa non podo ir descalzo por este monte. Obviamente non vou ir á Ribeira, ás cidades calzado. Pero que pasa? Pasa un detalle. Mira, nós podemos falar desto e como moito termos xente que nos insulta, que nos está... Bueno, non lle das importancia e xa está, non che afecta, porque ao fin e ao cabo...
Pero ali na selva mátanos, o sea, mátanche. O sea, a xente que está en contra da minería, que está destruindo completamente a selva dunha forma terrorífica. A selva se explota destas maneiras. Primeiro van os cazadores de animales. Mira, do jaguar venden hasta os tendóns do jaguar. Os tendóns, o jaguar, que é un animal que sempre pisa no mesmo sitio. Cando está rodeando unha comunidade nativa, ven as pegadas de jaguar, hostias, non saben se está de paso ou está esperando. O jaguar non vai e caza o primeiro que ve, é un tío que mira, observa e pois, sabes, decide que presa vai a cazar. Entonces, non saben, insisto, se está de paso ou está rondando. Por que? Porque o jaguar pisa exactamente o mesmo sitio sempre. Entón, eles, para ahuyentalo, o que fan é coller unha espiña destas, con moito cuidado, metenlle na súa pegada para que el pinche e sepa que está descoberto. Eso, os grandes guerreros, por exemplo, os Unicui, desa tribu, os Unicui, son capaces de andar semanas por a selva e volver sin perderse e andando por seus propios pasos. Eu non son capaz de andar 100 metros por a selva sin perderme, porque para andar por a selva sin perderte, tens que orientar a través da memoria. A frondosidade da vegetación prácticamente ocupa todo, e depois sempre hai moita humedade, condensa moito, entón non tens referencia de sol ni nada. E ti tes que andando pola memoria, sei como se... Bueno, pois eu ando 100 metros e xa me olvidín que referencia escollín de nada e moito menos volver por o mesmo sitio que se cambia a perspectiva. Eles andan semanas, por iso pensan que estamos locos, pensan que estamos enfermos, de feito nos ven, e que somos como zombies que están destruindo todo. Entón, lle matan ao jaguar, que para eles é unha deidade a ese nivel, e presumen de volver por seus propios pasos como o jaguar. Lles matan a anaconda. A anaconda a partir de 8 metros, 9 metros, como moitos reptiles, nunca para de crecer, entón, co seu tamaño lle impide cazar, e o que fai é crear algo que non se sabe o que é, chamanlle o imán do Amazonas, chamanlle así o imán do anaconda, pero bueno, pois, que pode ser unha feromona, pode ser unha vibración, non se sabe o que é, que atrae as vítimas. Entón, ela trae a presa, a anaconda simplemente estar quieta. Entón, eles, a anaconda, entón, cando lle ven, por exemplo, calquer un animal, ela captura, pois, despois o que caja é un ovo así, sabes, e ese ovo teñen nos altares, porque a anaconda para eles é un animal dos máis sagrados. Te imagínate, un animal que vai a presa a él, o sea, flipan. Entonces, que fan esta xente que está devorando a selva e van construindo estes pueblitos, tipo, bueno, pois como todos, o sea, o que está aí, eu estuve agora en este... pero son todos iguales, prácticamente que están devorando a selva, e sabes todos os rollos das minerías e tal, e Puerto Maldonado, tal, bueno, Iquitos, todo isto, bueno. A historia é que cortan ya a cabeza, capturan a anaconda con redes, te imagínate que terrorífico para ese animal, que queda atrapado ali, un animal tan poderoso, e son territoriales, ven incluso os tobogáns por onde baixan para entrar no río, lle poñen redes, capturan, cortan ya a cabeza, quítanlle unhas glándulas para facer ungüentos de enamorar, e pois a cabeza venden a partir de $1000 para atraer os clientes. O sea, te imagínate os nativos vendo eso, tío, o sea, e bueno, as plumas, bueno, todo, o sea, todo, o sea, non te podes ni imaginar. Bueno, despois os animales, despois van os madereiros, arrasan con todo. Eu tuve unha oportunidade aínda de dietar unha planta que chaman canelón, que é un dos árboles máis duros que existe, e quedan moi pouquiños. De feito, os madereiros, cando a ven, din, me meto a mellor a última hora da tarde, porque se jodo a cadena, porque a veces hasta, vamos, as cadenas da motosierra, porque é durísimo, tío, e vendes a madeira a precio de ouro. Bueno, pois, os nativos fan unha infusión con esa corteza, tío. Eu estuve dietando varios días con ela, bueno, queda unha, bueno, pois arrasan con, depois van os madereiros, e depois van os mineiros, levantan todo o sarso e necesitan mercurio, e despois van os de perforar para baixo, o sea, destruyen a selva, vamos, de unha forma brutal, entendes? Entonces, os defensores da selva defenden porque é unha cuestión de supervivencia. Entonces, tanto os madereiros, os mineiros, mátanos e que pasa? Aquí hai dous conflitos, os fillos, que llevamos a deixar os nosos fillos? Fíjate que curioso, os fillos dos nativos, porque os nativos cando quedan sin selva, chamanlle caboclos, quedan sin nada, porque eles non teñen como nós de traballar, non saben que facer, quedan así. Non saben que facer, é terrorífico ver aos nativos que queden sin selva. Entón, que pasa? Os fillos din, meus fillos quero que sigan vivindo así, sabes? E os fillos dos outros, pero eu necesito cartos e darlle poder económico para que meus fillos sigan vivindo así,
Sabe? Entón, digamos, os fillos de Trump, de Putin, os fillos que queran o petróleo, todo o ouro, toda esta historia, están aquí. E os fillos dos nativos están aquí. Entón, é unha loita fratricida, porque un dos dous vai a morrer. Porque é incompatible, non son compatibles. Nós aquí estamos mezclados. Eu vou nadar como algas, tal. E claro que ves unha bolsa de plástico, e chegas ao súper e che cobran a bolsa de plástico, estias. Pero vamos a ver, o sea, ti, si entras na túa casa e ves que está inundada porque saltou unha villa da ducha e rompeu e está botando agua, que faz? Que é o primeiro que faz? Home, intentaría... Na miña casa, chego a casa... a casa está inundada, ves que está botando... Intentar localizar onde está perdida... A fuga, non? Sí. E tapar, non? Sí. Ou deixarías a fuga e empezarías, non sei, a quitar cacharros. Eu non intentaría ver onde, cortar a auga para entonces, cando temos o océano inundado de plásticos, microplásticos que xa entraron na cadena trófica, todo é plástico, que farías primeiro? Cortar de onde ven... O plástico, o sea, primeiro para de plástico, e agora vamos a ver que facemos. Vamos a cobrar a bolsa, a ver si, sabes, esas cosas, todo se envasa igual, cobran a bolsa, pero pues todo o que tes, quer dizer, xa vivimos nun mundo que é incongruente, e nós estamos metidos neso, entón nós non notamos, pero ali nótase perfectamente o que está pasando, nós estamos, xa che digo, completamente hipnotizados. Entonces, estes mensajes, digamos que xa o van a recibir a xente que xa están en esta historia, e os que non, porque cada vez se está polarizando máis. Pero bueno, eu confío moito, de feito, en moitas ocasións o que creo que, igual que falábamos co tema dos comentarios, dos haters, non? Que chama máis atención os que son o que menos, pero que chama máis atención, aquí creo que pasa igual. O que pasa que a veces eu son moi positivo, quero dicir, aínda que non haxa, sabes, non me quero poñer catastrofista, pero confío, que pasa? Que sí que hai que dar un golpe na mesa oye, señores, señoras, hai que cambiar cousas así, o sea, hai cousas que van a ser incómodas, pero igual que na nosa alimentación ou cando te detectan problemas é como, pois igual me teño que empezar a coidar, e coidarse a veces é un pouco incómodo, pero unha incomodidade que logo é boa, é gratificante. Pois aquí igual vamos a ter que actuar en certos aspectos. Vexo que, bueno, facendo este tipo de contidos, tratando este tipo de cousas, mostrar e visibilizar, en este caso estás falando de indo a algo moi primitivo, non? En ese aspecto, e parece que agora estamos na evolución, a veces cando un vai collendo camiños, hai que saber dar volta, saber onde se confundiu e volver a unhas partes iniciais, non? Non quere dicir que ahora veña a taparrabos e a vivir na selva, non se fala diso, pero se fala... Eles non andan en taparrabos. Claro, quero dicir, o exemplo non que se caricaturizaría este argumento. Entón, sí que me interesa e o que vexo a día de hoxe cando vivimos nun ecosistema que está totalmente alterado, por iso se perde este vínculo. Cando estamos vendo, é un dos temas que tocaría, e tampouco para non irnos demasiado, pero estamos rodeados dun entorno que tenía un ecosistema que nada ten que ver co que hai pola nosa alteración. Ahora mismo rodeados de piñeiros, rodeados de eucaliptos, monocultivo, que é un fin productivista única e exclusivamente, que perxudica os animais que puideran alimentarse aí, a nós mesmos, moitos... Pois tomamos como plaga, sabes, o xabarín, ahora é unha plaga, en moitos concellos se pode matar indiscriminadamente. Claro, un animal que viviría no monte, que non ten onde alimentarse, que alimentaría de bellotas, que se alimentaría de castañas, que se alimentaría de tuber, o sea, non ten, porque nós o desplazamos, porque pensamos que é o noso terreno para plantar algo que non lle dá de comer, que só nós vamos a extraer, o sea, que non temos ningún fruto, só é para unha produción económica, industrial, cortoplacista. Entón, ti cando tes este tipo de experiencias, que, ollo, tamén está pasando, zonas de selva que se están arrasando, destruindo ecosistemas para plantación de cultivos ou temas de ganadería en extensivo, ou, bueno, eu vivino en Malasia co tema da palma, e tiña esta sensación, non? Que cando ves aquí e ves caixas de cerillas, porque son caixas de cerillas con de eucaliptal, ti como ves o noso ecosistema, como ves? Sí, que o usamos dunha forma completamente inconsciente. Quer dizer, o mundo xa está diseñado para a nosa supervivencia perfecta e para desarrollar. Eles ali non tocan nada,
O sea, non tocan nada, entenden que todo está como ten que estar. Non tocan a selva, incluso cando se desplazan na selva con machete, son prudentes, non van desbrosando, van, sabes, quer decir, e con respeto. Mira, eu levo moitos anos tocando rock and roll e teño os acúferos estes, ou como se chama, este sonido interno, acúfenos, sí, como pitido sí, acúfenos, bueno, creo. Sí, eu tamén, pero non quería. A historia é que o sonido da selva ten miles e miles de sonidos engarzados aí nunha sinfonía maravillosa, ¿no? Pero hai algún especial que me fai eliminar a min, o acúfeno. Eu teño un batería, traballei con batería moitos anos, que tiña ese problema, e cando estaba traballando para Warner en Glasgow, no estudio, como é un batería profesional de estudio, un batería, e entonces conseguiron acertarlle que a súa frecuencia para anulala. Entonces eles, cando está grabando un disco, ponen os cascos, danlle esa frecuencia, anulan o acúfeno para ter bueno, pois na selva eso é de forma natural. Eu estaba ali na vaca e xo anula, porque debe ser algo, un grilo que sea, algunha vibración dentro dese universo increíble de sonidos que che fai quitar, o sea, hasta eso. Eles non tocan nada, nós facemos ao revés, nós tocamos todo. E aquí non tocamos nada, e así estamos en conflitos. Despois, joder, que eles son animistas, ven alma en todo, ánima en todo, entón para eles un árbol é tan importante como un ser, que ven seres, non teñen esa diferencia que nós temos, estamos nós e está a natureza. Entonces, o que estamos facendo realmente vai en prejuicio noso, sabes, completamente, ni máis ni menos. Na ría, todo é monocultivo, ora xa todo é monocultivo, e a biodiversidade, sabes o que está pasando, e eu antes comentaba que ti te vas desde Ribadeo hasta a Guarda, é todo un monocultivo enorme de eucaliptos, aí non hai capacidade de supervivencia para nada, porque un eucalital non é coidamos o teu monte. A min de feito hai unha lei de protección da publicidade, que a publicidade non pode ser engañosa, pois cando che din, coidamos o teu monte, planta eucalipto, tal, eso é mentira, porque tes que destruir o monte, e iso sábeno todos, o monte, joder, frondoso, biodiversidade, non, tes que arrasalo completamente, meter máquinas e poñer como pés de millo, todos os eucaliptos así, pa. Depois falábamos antes, cando estábamos paseando, dos colores, non? Cando no cebreiro, tal, as matitas. Sí, sobre todo no outono, non? Que non vivimos, aquí na nosa zona non vivimos as estacións. Eu, dende que estou vivindo en Verín, donde sí que a zona de Laza, que en ese caso, sobre todo co tema do piñeiro, os monocultivos son do piñeiro, pero aínda así hai moitas zonas con frondosa, é o que che decía, eu ali vivo as estacións, eu aquí non, tío. Non só vivo as estacións, senón que vivo os ecosistemas e vexo ciclos naturais de outras especies que che fan sentir, ademais, pois un individuo máis, non? Quítante ese egocentrismo de solo eu, que o que vives nas cidades, que como moito estás acompañado de cans ou de gatos, non hai, son que moi domesticados, ultra domesticados, non é como, non tes esa parte salvaxe, sabes, e ali sí que o vexo, e aquí temos unha pérdida, unha desconexión enorme en ese sentido, vamos. Mira, fíjate que o animal máis peligroso que te podes atopar nos nosos montes son algún can abandonado, que se volve moi... Eu tuve unha vez un encontro, de feito hai un tema que se chama Can Perdido, que me atopei no monte da Picaraña lá, por a parte de Ponteareas, lá estaba unha noite no monte e tal, e atopei un can abandonado, así como, hostia, e dou un rollo como que dache medo, o sea, conseguimos aos animales, domesticámoslos, quitámoslle todas as ferramentas de subsistencia e despois abandonámoslos e convertímoslos en peligrosos para nós mismos. O sea, ti fíjate, o sea, xa non temos ningún animal nos nosos montes, porque xa non temos prácticamente montes, o sea, aquí, donde vivimos nós. Ti imagínate, todo isto, mira que planos, fixaste antes un plano do dron, o sea, que animal pode sobrevivir aquí? Entonces, e ti crees que isto, vale, era dunha persona, o sea, sabes, vale, a mí me chamaron comunista, no, tío, este é un hogar de todos. Eu tiño unha amiga que ten unha casa lá en Broño, cerca de Negreira, e resulta, estamos cuas, eso é para que llevar ao monte, o único que necesitan é eso, para disfrute. E ten un pozo cun río de lavar a man, unha casa de pedra antigua,
e cun manantial, tío, de agua. Eu cando empecé a ir a súa casa, ten un estudio ali que ali traballamos, entonces, ti sabes que beber agua dese manantial, pois ahora está contaminada de purín, e sabes por qué? Porque fixeron unha granxa de porcos un pouco máis arriba. Entón, ese tío ten dereito, é propiedade privada, perdón, é miña tal, con esa ostentación, porque eu fago a miña terra o que quero, tal, ostras, pero non te das conta que o que faz ti, joder, te ten un feedback con todo, absolutamente con todo, aquí non hai onde esconderse, aquí todo o mundo maneja todo, todo o mundo, o que fai, te ten as súas consecuencias, e ese tío está no seu dereito de facer unha granxa de porcos, enorme aí, unha macrogranxa, apesta todo, bueno, pero, hostia, a empresa dalle a mellor a 3 empleados de tal, e de repente envenena agua, tío, dunha casa, me entendes? E ora ela non pode usar esa agua, entendes? Porque está en purín, detaronlle rollos fecales, detaronlle todo, porque xa filtrou toda esa mierda, tío. Entonces, claro, ela non, o seu dereito tamén, bueno, pois, nós temos que ter algo claro, e iso como se soluciona legislando. Entonces, se tuviéramos, se os gobernos estiveran, porque realmente a mellor nos botamos culpa entre nós, e eles encantados que nos peleemos. Entonces, ahora, a raíz desta entrevista vai haber cantidad de haters, cantidad, que chame, ou xente, bueno, ou que a melloría teñen perfiles falsos, que tamén é curioso como a veces ti das a cara, poso a túa foto tal, e outros collen fotos, capturan, nos pegan tal, para dicir cousas negativas e tristes, non? Eso tamén é curioso. Aí iso tamén nos debía dar porque non hai onde esconderse. Entón, se tes que esconderte para facer algo, eso xa che desacredita. Entón, realmente non íbamos pelearnos entre nós, pero claro, os nosos gobernantes son eco da nosa historia, por eso ao final acaban xente así, beligerando e tal, pero o que tíamos que facer era eso, tío. Dicir, oye, mira, vale, chegamos hasta este punto, de acordo, non hai nada que facer, bueno, pois agora vamos a intentar facer todo o posible, para tratar de revertir a situación. Entonces, vale, mira, hoxe en día, e acabo con isto, que non quero tampouco, mira, se hoxe en día alguén presentara un motor de combustión, lle darían con ela a cabeza. O motor de combustión implica usar un recurso que non se pode renovar. Ese recurso o que fai é quitar, porque ti cando extraes petróleo, o que provoca é unha sequía enorme, porque mira, simplemente, ves o mar, vale, ese mar está ahora mismo non demasiado, pero sí se está evaporando, se condensa en nubes e se precipita, é un círculo, non? O mar se evapora, se condensa e se precipita. É o ciclo da auga. Vale, pero o ciclo da auga, eso tamén hai no fondo. O fondo, no mar, o que é a plataforma continental, é porosa. Entonces, o mar se filtra e todos os gases que hai, petróleos e todo o que hai nas placas tectónicas fan como bomba. Entonces, esa bomba sube, por que pensas que nacen os ríos na montaña? Mira, falaba do Monte da Picaraña. No Monte da Picaraña, dali, hai unha fonte xusto debaixo da pedra, é como aquí. É unha pedra así e ten unha fonte aquí. Que nace? A fonte, que pasa? Bota esa fonte porque chorreu agua aquí e tal, non, porque hai algo que empuja agua para arriba. Por iso son todos eses gases. Entonces, aos traelos, provoca esa sequía. Se secan porque non teñen esa agua que se filtra na plataforma continental, non ten forma de subir se lle quitas todo o petróleo. Provoca tsunamis. Sácanse millóns de barriles diarios das plataformas petrolíferas que hai en alta mar. Esos huecos tan enormes. Na década dos 60 xa se falaba de rellenarlos con agua de mar, porque xa se vía que se iba a desestabilizar todo. Pero dá igual. Entonces, un motor que necesita ese recurso. Despois, que genera un calor que non se aproveita. Quer dizer, un calor terrible. Depois, date conta que, por exemplo, hai camións que gastan 40 litros, o sea, ainda por un gasto terrorífico. Bueno, pois ti presentas como invento hoxe en día ese motor e tiranche con ele a cabeza, e onde me vas con isto? Pero por que ese motor está aquí? Pola guerra, sí señor, que a mí me di, no, que a guerra axudou a evolución, a inteligencia desarrollouse que a guerra. É inteligente crear unha bomba atómica, eso é inteligente. Eso é o que mostra a inteligencia. A inteligencia é tratar as persoas con cariño. A inteligencia é tratar pero bueno, non quero meter o dedo nesa olla. Simplemente que a partir da Primeira Guerra Mundial, que a primeira e a segunda é a mesma guerra, falan da primeira e a segunda non, é a mesma guerra. Depois foi a revancha nada máis, pero é a mesma guerra. Entón, unha vez que se entrou en guerra, porque unha vez que entres en guerra, estás jodido, non hai salida, xa? Porque ti a mí me incomodas, e eu, hostia, a mí se me incomodas, teño que ver porque me incomodas, pero se eu ti che mato, soluciona o problema.
non solucionou nada. Hubo un tío que intentou matar os seus problemas, matou a máis de 6 millóns de personas na súa historia, provocou ca súa actitud que morreran casi 60 millóns máis nun conflito que iniciado exclusivamente por esa persona e a xente que os palmeros, pero esa persona matou todo o que podía matar, acabou matando o seu can, acabou matando a muller que se acababa de casar con él e acabou matándose él. Non había quen matar máis, sabes? Entón, porque non se soluciona así, porque se a mí me incomodas, teño que mirar por que me incomodas a mí. Entón, pero se che mato a ti, cando me den conta que o problema é meu, chungo. Pois todo iso é a ignorancia que leva unha a outra, e iso pensas que non ten que ver que como tratamos a natureza. Entón, os gobernantes teñen que dicir, no, tío, calquer detalle que implique contaminación, no, eso hai que descartalo. Algo que implique envenenar a agua, no. Falábamos de Altri. Hai que ver, non? Equilibrios, atopar equilibrios. Eso é Altri. E o dos motores de combustión foi precisamente pola guerra, que era porque os tanques non se movían con motores eléctricos, pero que conste que a automoción, cando empezou a salir, os ricos, que eran quen podían acceder a eso, non querían gases tóxicos. De feito, había moitos máis coches nesa altura que estaban con baterías, xa se movían as baterías, con todo o que implica, xa te digo, non é nada perfecto, pero por lo menos tirar por ese lado. E iso é así, tío. Calquer persona que queira acadar un puesto político e negue o quecemento global progresivo, non o cambio climático, non é un cambio climático, iso é mentira. Iso chaman eufemismos a iso, e claro, ese non é un cambio climático, non, é un quecemento global progresivo feito por actividade humana. Sí, non, está dito que, bueno, que de feito pero se ti negas eso, ti non estás capacitado, que estamos na Edad Media, que é Satán, foi Satán. No, ti non estás capacitado para eso, non estás. E nunha sociedade democrática non se pode permitir ningún tipo de persona que non este capacitada para un cargo público. Igual que ti tes quitar un carné para conducir, como podes presentarte a un cargo se ti negas unha evidencia científica? Que fueron las brujas. O sea, pois, así un pouco pa ir rematar, pechando, sí, ¿no? ¡Viva! Pero é que, de verdad, unha das cousas que me dá rabia que eu, por min, estaría enredando, porque é un tema que, de verdade, en este tempo que levamos, solo sinto moita máis empatía da que me imaginaba, ollo, teño que dicilo, porque ao final, a veces, cando tes un perfil público, pero relacionado con cousas, non controlas esta parte persoal que estou descubrindo que para mí está sendo un auténtico placer, e por non matar a Breicus, que tamén está aí... Está fuerte, está facendo músculo aí. Para que non quede como negativo, porque eu gustame ser pecar de excesivamente positivo a veces. Claro, non a pecar, non. Claro. Que mensaxe ou que poderíamos trasladar ou que che gustaría a ti a que nos está vendo despois de todas as túas experiencias, as túas vivencias, un pouco falamos, non, de onde ves, en que situación nos atopamos, pois de cara ao futuro, que mensaxe che gustaría que trasladásemos? Creo que xa queda interpretable, pero por definirla así claramente, a xente que nos vexa, que mensaxe che gustaría que lle deixáramos? Bueno, pois non insultar a nadie nunca, non insultar a nadie. As cousas son moito máis sencillas. Aquí hai que morrer sen arrepentimientos, sabes? Esta vida é unha grandísima aventura. E realmente, falar da natureza non é falar dunha cousa illada, outra cousa illada, non, todo está conectado, todo é o mismo, dá igual do que fales, sabes? Entonces, non insultar a nadie, tío, non insultes, a ver se és capaz de vivir sin insultar, e ahora digo máis, a ver se somos capaces de vivir sin falar mal de nadie. Outra cousa é poder comentar, o que estamos comentando ahora, joder, nos gustaría elegir alguén que tuera o coraje de presentarse dentro dunha democracia saneada, honesta, tal, que pudera ter líderes que puderan, pues, ter unha visión pues, máis integradora e máis que superan realmente, que non foran tan ignorantes, sabes, que superan realmente o valor das cousas, o valor de que ter unha ría de Arousa saneada, que ter todas estas movidas. De feito, o primer produto que tuvo Galicia Calidade foi o Misión da Ría de Arousa. Entón, que superan coidar todo isto, e eu creo que eso implica eso, de ter unha capacidade de autoobservación, mirar o que podas facer ti, pero non
eu creo que calquera decisión que fagas que dañe a outra persona é unha decisión tomada por egocentrismo. Eu creo que se poden facer cousas e tomar decisións sin facer daño a nadie. E iso implica empezando primeiro por, se tens que falar de alguén, imagínate que está ao teu lado, imagínate que se tens que falar de alguén que está ao teu lado, e nunca criticar, e moito menos escudándote, sabes, no anonimato que representa a outras cousas. No, tío, iso non. Eu creo que iso xa sería, non pido máis, nada máis que eso, que decir que non temos por que facerlle daño a nadie con insultos, porque miña abuela díxome unha cousa curiosísima. Ela pasou necesidades, igual que todos os nosos abuelos, pasou moitas necesidades. E meu avó tuvo que estar agachado aí, bueno, non quero meter o dedo nesa olla, pero bueno, a historia é que ela, bueno, pasou non mal como pasaron todas. E ela recibeu, bueno, pues, a parte das penurias propias da fame, de todo, recibeu humillación. E ela sempre me dixo, meu fillo, nunca insultes a ninguén, porque iso fire a alma, e a fame, o corpo, todo cura, pero a iso, sabes, entonces, eses detalles, tío, eu creo que nos van a marcar a diferencia, tío, entonces o único que pido é eso, tío, que ser capaz de respetarnos falar entre ben, nós. tío, o sea, usar palabras bonitas, joder, tratar de entendernos todos, buscar o que nos une, non o que nos separa, porque sempre hai máis cousas boas que malas, sempre. Totalmente de sempre, acordo. estamos visibilizando, bueno, estas cousas e tal, bueno, a ver si, sabes, un pouco sacudir a movida, non? Vamos a como dicía, hai que facer sufrir o corpo para que o corpo non che faga sufrir a ti, non? Por eso ti vas descalzo. Sí, sen duda. Entonces, obviamente, claro que é incómodo ir descalzo, claro que é incómodo falar dos microplásticos, claro que é incómodo falar do monocultivo de eucaliptos, claro que é incómodo, pero no fondo, mira, nos está dando un sol increíble. Hai máis cousas boas que malas, simplemente que estamos tratando de afinar entre todos, sabes? Eu creo que é posible, obviamente, se non o faríamos. Sí, no, sen duda, volver a poñer o mensaje, foco, tío. Poñer o foco en valores, Claro, non? O claro. sea, hai que volver a reestructurar un pouco os valores e ao final a veces de como vamos a cuidar o entorno se non somos capaces de respetarnos entre nós mesmos. Tío. Pois, tío, para min un auténtico placer, de verdade. Antón, foi un descubrimento e agradeceche enormemente que nos acollas na túa casa, que nos amoses isto. Que vai a casa, ves, a nosa casa. É que é así, que a veces sona... Estás na vosa casa. É que claro, que no, parece... Isto é meu. Sona moi hippie, non? Que a veces No, pero é verdade, estamos na nosa casa, tío, joder. entón, É unha realidade. Pois con isto, de verdade, creo que non hai moito máis que decir, que cada un é unha cuestión de seguir facendo bola de neve, seguir facendo e poñendo en valor o noso territorio, a nosa cultura, a nosa identidade, que de feito se está vendo, non? Nestas épocas de civilización evolucionada, cando máis crisis de identidade hai, crisis de comunidade, onde aparece o estrés, aparece a ansiedade. Eso, ao final, non deixa de ser un reflejo da pérdida da desubicación que creo que temos. Entón, bueno, espero que vos parecese interesante. Pega a risa, pega este que se escoita, non se escoitará de fondo, pero que é maravilloso estar nun entorno con este solete, cunhas vistas, con mar. Entón, somos ricos, aínda que non os saibamos, un saudiño e seguimos traballando.